Bo día. Bo día, grazas por acompañarnos, que esta semana, ademais, houve que facelo dúas veces. Bueno, pois, como sempre, venres, Xunta de Goberno, acabamos de celebrala. Ya unha sesión na que aprobamos a mobilización de 4,3 millóns de euros para seguir avanzando no noso proxecto de provincia. O detalle, adxudicamos as visitas teatralizadas que imos a celebrar nos castelos de Soutomaior e Sobroso por un importe de 80.000 euros, uns castelos que veñen de ser abertos despois das obras, primeiro o de Sobroso e o 6 de xullo o de Soutomaior. Demos luz verde ao aumento de 150.000 euros ás axudas para financiar bens e servicios en campeonatos ou eventos deportivos. E no apartado de cooperación cos concellos mobilizamos esta semana un total de 4 millóns de euros. Para infraestructuras viarias, carreteras titularidade da Diputación, 2 millóns. Para Forcarei e Mos. E outros 2 millóns do plan provincial para 8 concellos. Fora dos asuntos da Xunta de Goberno, pois quero falar e anunciarvos cuestións sobre a colocación e instalación de pantallas para ver o partido da selección de España de hoxe á noite, ás 9, e tamén quero facer unha valoración dunha estupenda noticia que coñecemos esta semana e que repercute na nosa cultura e nas nosas letras. E comezamos e falamos de turismo e patrimonio, porque a tan só uns días da apertura do Castelo de Soutomaior, o día 6 de xullo, que fixemos unhas ambiciosas obras de renovación e instalación da iluminación no castelo e tamén na finca, adxudicamos as visitas teatralizadas para este ano no castelo, insisto, de Soutomaior e no de Sobroso. Imos dedicar un total de 80.000 euros, cabe a posibilidade de prórrogas ata 3 anos, e se vai ofertar estas actividades de teatralización de cara ao outono e ao Nadal. Actuamos así nun dos eixos prioritarios da nosa estrategia turística do destino Rías Baixas, como é a desestacionalización. Con estas visitas, poñemos en valor o carácter histórico e patrimonial dun dos elementos máis singulares da provincia, e ímolo a facer dunha forma amena, diferente, e que é para todos os públicos. Públicos máis xoven e non tan xoven. Así que aquí seguimos, promovendo un turismo sostible e descentralizado que permite que os castelos de Soutomaior e de Sobroso, que somos a Diputación titulares, pois se sigan consolidando como un dos nosos maiores atractivos turísticos e que sexan, agora sí, de todos e para todos. E pasamos agora a falar dunha obviedade. Pontevedra é a provincia do deporte. Fixadevos se o é. No seu día, pois demos conta, cando anunciamos o orzamento do ano 26, onde houve un incremento importantísimo na partida de deportes, pero, oye, todos os esforzos que fagamos se quedan curtos porque hai unha amplísima demanda. E nunha desas liñas que resultou ser un éxito que puxemos en marcha é a que ten que ver con bens e servizos en campeonatos ou eventos deportivos. A resposta, o número de solicitudes foi tanto que nos vemos obrigados a aumentar o crédito en 150.000 euros. Dos 220.000 euros iniciais, pasamos aos 370.000 euros nesta liña de axudas que financia bens e servicios en campeonatos ou eventos deportivos. Son unha liña de axudas onde os posibles beneficiarios poden recibir ata 1.000 euros para trofeos, medallas, servicios de cronometraxe, ambulancia. Teñen de prazo ata o 30 de novembro para facer as solicitudes e, en pleno mes de xullo, xa agotamos ese crédito e durante estes meses recibimos 271 solicitudes e 248 foron resoltas favorablemente repartindo esos 220.000 euros. E claro, como estamos a 5 meses de que acabe o prazo para as solicitadas, en base
ao que estaba recollido nas bases que permitía esta posibilidade, fixemos este incremento de 150.000 euros. Non podíamos negarlle ás entidades deportivas da provincia que dispoñan destes fondos adicionais para que poidan haber máis beneficiarios, que é do que se trata. Porque, grazas a estes recursos da Diputación, podemos seguir avanzando na construción dese proxecto de darlle un impulso a construir a provincia do deporte. Unha provincia con os clubes e os deportistas con todas as facilidades do mundo para impulsar as súas carreiras e chegar ao nivel máis alto, e unha provincia que fai canteira e que demostra que somos os máis grandes en todos os ámbitos. Entramos de cheo agora no apartado de cooperación aos concellos. E paso-vos a informar, en primeiro lugar, no que ten que ver con estradas provinciais, porque mobilizamos 2 millóns de euros. Primeiro, aprobamos o convenio de colaboración para mellorar a estrada que une Forcarei a Estrada, no termo municipal de Forcarei, a EP 7001, unha actuación nun treito de 1 kilómetro. O investimento é de 570.000 euros, a Diputación pon o 80%, e o Concello de Forcarei o 20% restante. Imos a mellorar a mobilidade peonil a través dun itinerario para persoas, a seguridade dos vehículos, ca reposición do firme e a salinización horizontal, e actuaremos tamén na rede de drenaxe e todo o que ten que ver ca iluminación. En esta estrada, Forcarei a Estrada, ou a Estrada Forcarei, fai un mes anunciábamos unha adxudicación de outra actuación nesta vía, pero no Concello da Estrada. Era a reposición do firme en 12 kilómetros e cun orzamento de 900.000 euros. Por tanto, se sumamos as dúas actuacións, estamos a falar que en pouco máis dun mes destinamos máis de 1,5 millón para dúas actuacións nesta estrada. Segunda estrada provincial, a EP 2601, que conecta Mos con Puxeiros. Acabamos de aprobar a adxudicación das obras por 1,4 millóns de euros. É donde vai a ter unha especial incidencia no núcleo de Dornelas, porque ali o axeto é mellorar a seguridade e a mobilidade, tanto para peóns como para vehículos, crearase un itinerario peonil, pavimentarase a calzada, renovarase a rede de drenaxe e alumeado, vanse executar redutores de tráfico e dotar tamén de mobiliario urbano. Así que ocupámonos de novo de que as nosas infraestructuras ten nas mellores condicións para que tanto os coches como as persoas poidan circular con total seguridade. E non podía rematar a mención aos concellos sen a pegada que deixa o plan Máis Provincia en todo o noso territorio. Porque hoxe demos o visto bo a 8 novas axudas para que os concellos desta provincia poidan facer realidade os seus proxectos e financiar actividades e servicios públicos. Axudas que suman un total de 2 millóns de euros. Remitiremos as notas de prensa ao detalle en cada unha das actuacións, pero, a grosso modo, falamos de que Pontareas recibirá 95.000 euros para financiar a súa programación cultural, Arneves 100.000 para a humanización do torreiro de Tortoreos, Bueu 186.000 euros para gasto corrente de servizos municipais, o Rosal 199.000 para o reforzo do firme en varios camiños municipais, Moraña 324.000 para a humanización dunha parcela en Cosoirado, a Caniza 360.000 para facer algo que non é a primeira vez, que é completar a achega que teñen que realizar o Plan Extra 2025, o segundo plan extraordinario que lanzamos desde a Diputación, e aquí recibiu 682.000 euros e agora completa con estes 360.000 euros para facer realidade a mellora da accesibilidade da rúa Rosalía de Castro e Bueixos. Vila García de Arousa, 393.000 euros para as obras de urbanización de terreos que se incorporan á rúa e á travesía de Fonte Carmoa, e Forcarei, con 410.000 euros para a rehabilitación superficial, o reforzo do firme e actuacións de mellora
da drenaxe en rúas e camiños de titularidade municipal. Así que seguimos inxetando recursos nos concellos da provincia de menos 50.000 habitantes a través do Mais Provincia, un plan Mais Provincia 26-27 que está posibilitando que se executen proxectos moi ambiciosos na provincia e que esperemos que sexan realidade canto antes. Para ir rematando, fora da orde do día, dous asuntos vos comentaba, e a primeira que ten que ver coa valoración dunha extraordinaria noticia para a cultura galega, porque este mércoles coñecemos que a Real Academia Galega decidiu que o Día das Letras Galegas do ano 27 fora dedicado a Xosé Neiras Vilas, un ilustre escritor nacido en Vila de Cruces e o autor dun dos títulos fundamentais da nosa literatura, Memorias dun neno labrego, un libro que os que tivestes a ocasión ou quixestes escoitar o podcast de Minutos Extra con Javier Olleros que fixen, entre outras moitas confesións que ali realicei, dixen que era un dos meus libros predilectos. Non foi ningún anticipo ao que logo determinaba a Real Academia Galega, senón que é algo que levo manifestado. E é un libro que predilecto meu na medida en que fala do rural, do agro, do apego que temos ao territorio, en este caso nun territorio no interior da provincia. Por esta e por outras moitas razóns, tanto a título personal como da Diputación, pois non podemos estar máis felices por esta elección e por todo o que representa. Nos unen as orixes, pero iso non é o único que determina que teñamos esa ledicia, senón que Xosé Neira Vilas tiña un inmenso amor pola súa terra e moi especialmente pola nosa lingua, polo galego. Así que unha lingua que el tratou de dignificar mediante a súa obra escrita e, por suposto, tamén ca defensa que fixo da identidade propia do noso povo, do povo galego. Vamos a celebralo como se merece. Lóxicamente, programaremos as actividades que se irán anunciando co paso dos meses. Insisto, o papel que representa do rural e do interior da provincia é un dos maiores recoñecementos que se lle pode facer, e este recoñecemento correspondelle a Neira Vilas, pero tamén nese recoñecemento vai para todas as persoas que el defendeu, que non foron poucas. Así que xa vos aviso o que decía. Desde a Diputación imos homenaxear ao autor como se merece, organizando unha morea de actividades en torno á súa figura e á súa obra. E facémolo sempre co galo das letras galegas, comprobouse no ano 26, pero no ano 2027 queremos facelo dunha forma máis intensa, por ser Neira Vilas unha das figuras máis recoñecidas e imprescindibles para entender a nosa literatura e a nosa esencia. De seguido, tema de pantallas. O luns, anunciei-vos que íbamos a colocar unha pantalla xigante para ver o partido de España-Portugal, que rematou con ese gol casi na parte final do partido, a clasificación de España para as semifinales, e hoxe tamén vamos a ter a posibilidade de disfrutar do partido contra Bélxica ás 9 da noite en dous espazos, diante da Diputación, diante do Pazo Provincial de Novo, e en Vigo, na Praza da Estrela. Tuvemos unha experiencia que foi ca final da Eurocopa 2024, donde moitos siareiros, moitos veciños da provincia acompañáronos tamén nestas, vendo ese partido, donde se apoiou a España como non podía ser de outra maneira, e claro, seguimos e queremos repetir esa experiencia, unha experiencia que vai ser, ou eu vaticino que vai ser exitosa, acadando España o campeonato do mundo, e é unha maneira de acompañálos desde a distancia, e hoxe, se cabe, con ese dobre empuxe, desde Pontevedra e desde Vigo, pois vaise a sentir todavía máis para que a vitoria sexa máis rotunda todavía cada luns. E, por último, falei de tres cousas fora da Xunta de Goberno, un asunto que vos quero anunciar.
o próximo martes, ás 11 da mañán, aquí no Pazo Provincial, vamos a celebrar o acto de balance de 3 anos de goberno provincial. Un acto que levará por título Valor Extra, e que contará coa participación de todos os deputados, outras cargos institucionais e membros tamén da sociedade civil da provincia. Temos un plan extra, temos un podcast Minutos Extra, vivimos nunha provincia extraordinaria e temos un valor extra como goberno. Ou dun traballo baseado en escoitar, entender e atender. Cun investimento histórico, cunha atención sen precedentes cos colectivos e cunhos resultados que daremos conta deles o martes. Son 3 anos de transformación que non caben só nun acto, pero o martes vamos a divulgar os máis salientables e non son conquistas nosas. Son de toda a provincia e merecen ser compartidas en público e con todos os veciños e veciñas desta extraordinaria provincia. Pola miña parte, rematei. Non sei se hai algunha cuestión que comentar, dúbidas ou demais. Bueno, pois non habendo, desexándovos que pasedes unha boa fin de semana. Sabedes que hai festivales na provincia. Oxe non vexo moitas pulseras por aí.